Hola, chus, escolledesme aquí experimentando para crear un Frankenstein do noso país. Sí, acertáchedes, non é outro que o gallego normativo. Esa lingua inventada por académicos de Santiago que non se fala nas aldeas, nin así, non sabes? Mas, que é unha lingua de laboratorio? Hoxe estaremos analizando o que son as conlangs, linguas construídas. Os casos de linguas resucitadas e por que a túa abueliña non dixe onllo e di rodilla. Pero antes de empezar, recomendaríamos pola vosa saúde mental e física que vos suscribirades a esta canle porque juta motos. Mira, déixame quitar esta merda porque xa me quentei, mira. Todas as variantes oficiais de cada lingua do mundo hasta certo punto son un invento, unha decisión consensuada a partir do día sistema dunha lingua. Ca fin de ter un modelo unitario para a ensinanza e a administración. Ademais de intentar cohesionar política e socialmente o territorio onde é oficial. E ala, ata aquí chega o vídeo. Ala, suscribidevos, dadelle likes e así comentar... Na, era brincadeira. Do que vin a falar é de linguas de laboratorio de verdade. Conlangs, chamanse así conlangs, non inventei eu, eh. Pois sí, a xente inventa idiomas. E para qué? Estaredevos a preguntar. Pois non o teño moi claro, porque non terían que facer, porque mire que non haberá idiomas e idiomas xa feitos. Básicamente, a diferenza entre unha lingua natural e unha conlang é que as linguas naturais foron construídas durante miles de anos por millóns de falantes e as linguas planificadas foron creadas para emular este proceso. Ainda que xeralmente foron creadas por unha ou un grupo de persoas, xeralmente en un par de meses. Estas linguas xeralmente créanse con dous propósitos. Un, para evitar as ambigüedades lingüísticas e de vocabulario que teñen as linguas naturais. Ou para recrear outras linguas e culturas en pezas de ficción. Que estes tamén son un pouco o motivo polo que se crean os estándares das linguas, non? Deste xeito, temos linguas de ficción como o Alto Valirio... Traxi Valir, eh? Niguei dai neres gel mesmo entar Gerio Lentrot. En Valirio a wepo anagarexan. Valirio munio engos nuihis isa. Ou o Dothraki... Talan ragat e vete mal. Ia to finni e te yom... Kisha vas toki vos arexas vidoma adore cecate. Mi vos adorme. En Game of Thrones... O Simlish... Tipu runam, tipu mol, tipu mulcle locuna, ma belbe pacurna ma bumba. No xogo dos Sims, aínda que esta non é unha lingua completa, ou sexa, que sí que ten como saúdos e algunhas frases e tal, pero a maioría da lingua, o sea, non podes manter unha conversación en Simlish, desafortunadamente, porque é a mellor lingua do mundo. Oh, no! Oh, is Revy Derch? Oh, oh! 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 Gevelzor! No! Oh! Gavazo! Ou o Klingon en Star Trek. Lord Lidla, big bog, thy will it do. Took me much, tight moment, careless. Que xunto co Alto Valirio podedes estudalos en Duolingo. Que, por certo, un dos creadores do Klingon intentou ensinarllo ás súas fillas, aínda que estas foron un pouco reticentes a aprendelo. Ah, e sobre ensinarlle linguas ás túas crianzas cando son pequenas, ten un vídeo a Laranxeta onde fala de como a súa nai, valencià falante, lle ensinou alemán desde pequena. Ademais destas e de tantas outras linguas creadas para a ficción, tamén hai outras linguas que foron creadas co propósito de ser unha lingua vehicular dentro dunha comunidade. Ou para ser a lingua vehicular global. Pero unha delas, ou a máis importante das que se creou, foi o Esperanto. Sunha clara lingua fundamento, comprenante unula alían, la popono e faros en consento, unu grandan rondo familia. O Esperanto foi creado en 1887 polo polaco L.L. Zamenhof. Un xudío nado en Bialystok, Polonia, despois Rusia, a cal era unha zona onde na época tiña gran variedade de comunidades, desde polacos, xudíos, rusos, alemáns, lituanos... Algo que parecía causarlle bastantes problemas, é así. E dixo que cando medrara, que lle toparía solución de entendemento a todo isto.
Este soñaba cun mundo onde a xente só aprendera dúas linguas, a súa lingua nativa e máis o esperanto. Sabes que fixen outro día? Lavar a cara, que jafos posto. Unha lingua universal, unha lingua sen nación, unha lingua sen conflicto, sen política. Pois que se puxo a facer este rapaz? Pois o esperanto. A lingua máis fácil de aprender, sen excepcións, sen ambigüedades lingüísticas, sen nada. Tamén che dixo, un polaco inventando unha lingua romance, o chiste contase só. A lingua basicamente vai así. A ver, temos san, algo relacionado ca saúde. Enjadimos de sinencia de nome e temos saúde. Co adxetivo e temos saudável. Engadimos negación e temos non saudável. Poñemos ul para indicar unha persoa e temos paciente. Poñemos e, que significa lugar, e temos malsanuleo, sitio para pacientes ou hospital. Na época, o esperanto foi collendo moita forza e relevancia. Mais, as guerras de principio de século non lle fixeron moi ben. E Hitler acusouna en Mein Kampf de ser parte da conspiración xudía. E a moita xente esperantista, pois, non lle foi moi ben. Pola banda da Unión Soviética, chan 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 chan. Ao principio, si que recibeu moito apoio. Mais, Stalin declarou que era unha lingua de espías. E proibeuna un pouco por isto, cousas que pasan. Con todo isto, a comunidade esperantista hoxe en día sigue viva e conta con miles e milleiros de falantes arredor do mundo. Mi nome é Jas Félix, mi estos via instruisto do tiuchi curso kai via vi estas miai gelernantoi. E incluso ten probas oficiais para certificar o teu nivel no idioma. Tamén cabe resaltar que a lingua é a lingua máis fácil de aprender se ti xa falas unha lingua romance ou xermánica. Se eres falante nativo de vietnamita, ha de ser fácil polo carallo. Pero... Falando de linguas planificadas, non podemos deixar de falar do hebreo. Mais ou menos. O hebreo era unha lingua morta solamente empregados con motivos religiosos polas comunidades xudías. Disclaimer dese. Nesta canle condenamos as atrocidades cometidas e que se seguen a cometer contra o povo palestino. Que xa vamos vellos para xustificar coa religión que ese sitio é a túa terra prometida de non sei que. Pois ben, o pai do hebreo moderno, Eliezer ben Yehuda, dixo: non había lingua común para os xudeus que chegaban a Xerusalén co sionismo. Os membros de diferentes comunidades falaban diferentes linguas usadas nos seus países natais. Os sefardís falaban o xudeu español, tamén coñecido como ladino. Me chamo Jacob Ben Mayor, nací aquí en Saloniki atrás de 70 años. Mi familia é a mesma. Es de Salonik. Parece que las raíces de nuestra familia son de Mallorca, que vinimos aquí o antes de 1492 o después de 1492, no se sabe exactamente. Os Musta Arabin, os xudeos locais, falaban árabe palestino. Os xudeos centroeuropeos falaban maiormente yidis. A lingua comúnmente usada era o árabe, mas cando os homes cultos se reunían, trataban de falar hebreo acorde co acento sefardí. O hebreo usado por esta xente era moi literario e artificial, reservado case exclusivamente para discusións religiosas. O traballo deste señor consisteu basicamente en adaptar este idioma literario e religioso ao mundo contemporáneo. Para isto, tivo que coller, obviamente, moitos préstamos de outras linguas, especialmente do árabe e do arameo. Con esta nova e actualizada norma escrita, o povo xudeu tiña unha norma que podía ser usada e ensinada no ámbito público. E facía que todos os xudeos con diferentes nacións e diferentes linguas tivesen unha lingua común que os conectase como nación. Por un período de tempo, esta lingua foi usada e ensinada como segunda lingua da maioría da poboación, do que hoxe coñecemos como Estado de Israel. Se que había grandes comunidades de falantes de moitas linguas, mas todas estas foronse perdendo co tempo, sendo hoxe o hebreo a lingua nativa da inmensa maioría da poboación. Aínda que o hebreo non encaixa á perfección na definición de lingua construída, xa que ten unha base histórica, é o único caso no que se intentou revivir unha lingua con éxito. Ademais de ser un dos piares fundamentais na creación do Estado israelí. Ao servir esta como lingua nacional,
que anexionaba a todos os grupos étnicos e lingüísticos que compartían o mesmo culto. O que fixeron despois co xenocidio do pobo xudeo porque estaban na terra que Deus lle prometeu, pois é outra cousa, e quen intente justificálo co holocausto é un despoxo humano. Pois ben, que ten a ver isto co título do vídeo? Non demasiado. Bom, sí que ten a ver bastante, sí que ten a ver que os estándares lingüísticos están pa algo, que todas as linguas os teñen, sendo tomando unha variante de idioma como única correcta ou intentando facer unha mistura con todas as variantes dialectais, sexa dun xeito ou doutro sempre vai haber quen se queixe. Que a norma do galego que aprendemos nas escolas ten moito que mellorar? Obviamente que sí. Pero o mesmo que a do español ten un par de centos de anos máis. Que o que dixen aos vosos avós está ben. Pero tendo en conta que a moitas delas lle surraban na escola por falar o seu idioma. E todo o que aprenderon de rexistros cultos da lingua foi en español. Ah, e que esta situación non é exclusiva de aquí, que hai casos moitísimo peores. En Alemaña tamén lle dixían aos pais que lle falaran alemán aos rapaces para que non tiveran problemas no colexo. En Estados Unidos metíanlle palizas aos nativos por falar a súa lingua. Pero todo isto queda para o seguinte vídeo sobre colonialismo cultural e lingüístico. Por xa vai estando, sí, se tiven erros na información, corrixídeme nos comentarios que sei que vos encanta, que sois todos listísimos, sois listísimos. Pero ningún de vos dou a gana de facer un vídeo explicando, que somos todos moi listos aí, pa facer algo. Bon rapazada, moitos biquiños, sí. Portadevos ben e deixade de criticar tanto a norma escrita, e se non vos gusta, faced unha vos. Ou escribide no integrado dese. Alá, abures, abures.